Hoxe en Musigalité acompañamos a Mun Cresta ata o mercado de Sabarís, en Noia. Achegámonos a Taboiro para coñecer os dominios de Triángulo de Amor Bizarro e cruzamos a fronteira dende Valença a Tatuí con Best Boy. Está claro que unha das bandas que me sorprendeu no seu momento, que coñecín, que vin crecer, primeiro vin nacer, e a influencia da música sureña estaba clarísima, e algo que mantiveron durante toda a súa vida profesional, que non é curta, por certo. Unha banda que dende o principio tiña as cousas moi claras, e unha banda que seguiu as súas directrices, non cunha meta que non sei onde acabará, pero a verdade é que é unha banda que sempre me ilusiona, que me apasiona, e que é unha banda que nunca deixa indiferente a ninguén, unha banda que sempre dá todo en riba do escenario. Unha banda interesante para descubrir, os que ainda non a coñezan, claro. 1999. Non é que sexa outra década, non é que sexa outro século, é que é outro milenio e Mun Cresta xa estaban ali. As cousas non suceden por casualidade e a máxima que defende que o importante non é chegar senón manterse soamente se cumpre a base de traballo e unha aposta firme pola identidade. En Mun Cresta a dúbida non ten cabida. So I inhale my nicotine. You can be my engine, I don't need no gasoline. Warm me up in winter, cool me down in summertime. Give me just a few words, I'll discern what's wrong and right. Oh yeah. Be the sailor, I'll be the sea. If I'm the sail, you are the blow. You will be the sailor, I'll be the sea. If I'm the sail, you are the blow. You will be the sailor, I'll be the sea. If I'm the sail, you are the blowing wind. A ponte que une o funk e o rock no noso repertorio, no noso estilo. Adoptamos falar dunha cita do Rolling Stones, creo que de Keith Richards, que di que eles son unha banda de rock facendo jazz ou ao revés, unha banda de jazz facendo rock. E nós usamos ese argumento dicindo máis ou menos o mismo, é dicir, somos un grupo de base rock facendo funk ou quizáis o revés. Non o temos moi claro, non? Nunha banda de rock un valor engadido é a tenacidade, non? É dicir, é algo que tamén te curte e que realmente acaba sendo un valor intrínseco a ter unha banda de rock. Por unha banda independente como a nosa, o das CEA, é algo que vai por fases, por rachas. Ten momentos que o calendario está completo, outros momentos que toca máis local de ensaio. Pero bueno, era algo que levamos con naturalidade, que se disfruta do camiño, non? Nigrán valeunos un pouco moi ao principio para foguearnos, por exemplo, houve moitos bolos do principio que foron aquí nesta zona, pois Marrucho, un local que había antes en Bayona que se chamaba Mirador, etc. E bueno, incluso chegou a estar aquí o noso centro de ensaio e tal.
pero canto chegou Sergio á formación, pois facilitábanos as cousas o seu local de ensaio, entón, digamos que migramos para a metrópole, non? Vigo significa un pouco máis, pois, a actividade cultural, non? O que de caras de portas afora é máis coñecido. Cada centro neurálxico, non? Vigo, Nigrán, tivo o seu papel na nosa historia. Hai moitas cousas que votamos, eu polo menos voto de menos de aquí de Nigrán, a casetiña de madera, a piscina de mano, sobre todo. Os cinco mellores discos ou máis influentes na trayectoria de Mooncresta é bastante difícil. Entre que todos temos aí os nosos gustos, O imposible, casi. Eu vou falar así un pouco por min. Creo que temos todos influencias nos Beatles, non? Eu personalmente son moito do álbum blanco. É un álbum que, aínda que é dos estertores xa dos Beatles, pois ten ese punto de álbum collage de distintos estilos, de tocar diferentes paus, non? Desde cancións infantís ata os preludios do hard rock. Eu tamén collería un disco que nos 90 digamos que recuperaba o espírito dos 70, non? Como é o Mama Said de Lenny Kravitz, para min, personalmente. Outra banda tamén desa época que recuperou aquel estilo foron os Black Rose, que aínda que o seu primer álbum foi o pelotazo, pois temos especial querencia polo terceiro, pola Mórica. Eu vou escoller un que acabo de ver por aquí, ademais. Eu escoitei moito os Jethro Tull, aínda que non se note no que fago. Ian Anderson. Sí, hai cousas que digo, isto ven de ali. Esa mistura, a veces casi... Incluso armónicamente, rodas de acordes e tal, que digo, isto soname aquelo. Está rondando así un pouco un toque progresivo. Aínda que non se transmita no resultado final noso, creo que aí hai algo. Tamén diría algún actual, por exemplo... Raconteurs. Estamos... A personalidade de Jack White atrápanos bastante. Pero en forma de grupo creo que é todavía máis interesante, é dicir, consegue ter 4 tipos con 4 personalidades potentes, non? Unidos aí, é o contrapunto de Brendan Benson, creo que está moi ben, é o son que consigue, por suposto. A historia do nome do grupo ven máis pola sonoridade do de Mooncresta que porque teñamos chegado moito a esa máquina. Creo que o último videoxogo que me enganchei foi o Tetris. E duroume unha semana. Canto ao uso da electrónica para a música, eu ás veces emprego como unha ferramenta para compor ou para facer algunha maqueta e tal e cual, pero non en si mesma para expresarnos, digamos, como... Claro, non somos yihadistas, talibanes de esto non se pode usar analógico todo, pero somos unha banda de tocar e gustanos os instrumentos e a tecnoloxía propia dos 60 e dos 70. A día de hoxe, bueno, a ver, hai moita evolución, pero moitos dos programas digitais en realidade son imitacións en pantalla do que había físicamente, non? Ademais dos anos de uso, emprego e demais, toda esa evolución, realmente todos os programas imitan o que antes podías tocar. Tamén consigue que en un solo programa, que en un solo cacharro teñas moitas cousas. Eu creo que considero que os 70 son os 70, está guai que eso teña incluso esa autenticidade de tocada, ese rollo que a nos tamén nos mola moito, non? Pero sí que sería diferente, o sea, hoxe en día, coas facilidades de hoxe en día, cambiaría moito o tema, pero está guai que teña esa autenticidade, sobre todo.
mí Triángulo de Amor Bizarro é un grupo que forma parte das miñas vivencias musicais. Cando cumpriu 10 anos a tenda de discos que resentaba, agora está pechada, foron o grupo invitado. Fixemos unha festa moi divertida na que o grupo actuou. Como as grandes festas, terminou ca policía no local. Eu coñecíanos dende a publicación das súas maquetas, que poideran ter un disco editado a través dunha compañía que apostase por eles foi algo moi importante. Outro hito deles, de Triángulo de Amor Bizarro, é a súa recente visita a Estados Unidos. Estiveron actuando en Nova York e Chicago. Eso, pues, imagino que para calquer músico é un sono cumprido. Triángulo de Amor Bizarro son unha desas bandas que xorden cada certo tempo para servir de faro a toda unha xeración de grupos. Como se o destino soubese de antemán que lugar lles tiña reservado, comezaron xa dende o máis alto editando o seu primeiro traballo con Mushroom Pillow. Na actualidade, continúan a ser unha das referencias da escena musical nacional. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? No habría problema. ¿Qué pasa? Estamos aquí hablando del frisbee, que del mundo es frisbee. el nuevo deporte olímpico. No me mal nunca. Pues aquí tienes a un deportista de No ves, ¿Qué frisbee me recomendarías para alguien de mi estatura? Es importante, ¿no? Para empezar, pues un modelo Malibu, por ejemplo. Oye, suena bien, como la Barbie, pues. Eso es como das guitarras, ¿no? Claro. Una que pueda reventar. Y cuando tengas dinero ya... Que puedas machacar, que puedas... Luego cuando sabes ser un profesional... Pues... Sí, pues yo creo que nos está molando esto. Vamos a dejar la música y nos vamos a pasar al frisbee. Sí. Sí, o taller electrónico era un local de ensayo que tiñamos na Coruña, porque antes era un... que ainda, ainda está por ali tamén. Que era un almacén, creo que era un almacén ou algo así de componentes electrónicos. Sí, además creo que reparaban algo así. Nos collemos despois así como un sótano, e quedoulle o nombre, porque tiña o nombre no timbre, e parecemos continuar co nombre, estuvo ben, e ali foi, claro, onde empezamos, grabamos as primeiras maquetas. A ver, un sitio realmente... le pasou moita cousa que non se pode tampouco nin contar. Hasta entonces movíamonos pues, entre o piso e algunha vez fomos a algún local de ensayo, pero nunca acabamos de cuadrar moi ben cos ambientes así, tal, necesitábamos algo un pouco máis noso e sobre todo eso. Cando encontramos este sótano, pois enseguida con colchóns do basurero e todo montamos un cubículo dentro e ali foi onde empezou o grupo a ensayar horas e horas e pudimos desarrollar un pouco máis onde tamén coñecemos a todos os que somos ahora o grupo, non? Porque era, pois pasaban a banda de... Local social de marginado total. Ahora mismo tamén sigue funcionando porque, hasta que arda supoño que seguirá funcionando. Sí, porque se alguén quiere desmontar vai a ser imposible. Ahora mismo sí, pode ser que se vexa como que hai moitas bandas en Galicia e que se están facendo moitas cousas e cando nos empezamos, precisamente, nos, nin Cipo nin eu estábamos ao principio en Triángulo, pero sí que estábamos ao lado, estábamos no taller, estábamos noutras bandas, tocábamos xuntos e había un pouco como
falta de infraestructuras. Ahora mismo hai algo máis, pero tampouco me parece que sexa a locura, que haxa aquí unha escena brutal porque hai un montón de sitios onde tocar. Sigue habendo déficit de sitios e sigue habendo un pouco de falta de profesionalidade, de xente que... Tamén de falta de público. Falta de público e eso eu creo que é a base de todo, pero bueno, pouquiño a pouquiño vaise mellorando. Sí que é certo que se ven moitas bandas, hai... Cada vez hai máis cousas que importantes, son máis importantes. E sobre todo tamén deslocalizouse das grandes cidades para aparecer en sitios máis pequenos. Pode haber grupos do Grove tocando por toda Galicia, pode haber grupos de todas partes de Galicia que salen, que antes pois non tiñan visibilidade, e iso está guai. Cruzamos o charco varias veces e tivemos experiencias en varios países. En México fomos moitas veces a México, Chile, Estados Unidos a última vez, e en general o público, o sea, sempre tivemos moi boa acollida. Destacar o público que en general é como moi apasionado. Podes ver o público en México, por exemplo, xa había unha certa espera por nós, porque xa salira o primeiro disco e xa nos coñecían, pero por exemplo en Estados Unidos non nos coñecían e aínda así pois a xente, digamos que entraba moi ben, estaban moi receptivos con todo o que facíamos, e hai moito público e moi afín, moi atento ao que se fai aquí, e a nós en concreto, porque somos os que fomos a tocar. Este cuarto disco foi bastante guai gravalo. Estuvemos facendo a primeira mitad en Madrid, despois fomos para Estados Unidos, a nosa primeira xira por ali, que visitamos Nova York, Chicago e Los Ángeles. Tuvemos un margen de tempo para facelo e unhas experiencias que eu creo que aportaron bastante o sentido final do disco. Terminámoslo aquí en Vigo, en Planta Sónica, que é un sitio estupendo. Eu creo que vai a quedar polo menos plasmado todo o que queríamos facer e donos tempo a desarrollalo. Estamos moi contentos, ainda que non sabemos como se vai a chamar, pinta moi ben. Ter o grupo, facer música nunca foi como, digamos, optar a unha profesión, simplemente unha cousa que nos encontramos cada que nos sentimos moi realizados e empezamos a tomarnos moi en serio, pois eso, cando nos encontramos en Coruña, empezamos a facer cancións e un pouco paulatinamente pois fomos eso, dedicándolle máis tempo. A cuestión de que podas dedicarte totalmente á música ou non, máis que depender do grupo, moitas veces pois depende das infraestructuras ou do apoio que teñas nos medios como a televisión e a radio, que interesanos a música como filosofía, como forma de vida. E bueno, é moi difícil, a verdade é que é moi difícil poder sobrevivir, sobre todo facendo algo que non é ao mellor a música pois máis apoiada, non, pola industria, ni moito menos. A liña de traballo que levamos pasa por facer concertos bonitos, non grandes ou non, se son grandes mellor, claro, pero temos feito concertos dende nunha goleta, por exemplo, a concertos nun salón, a concertos grandes tamén, por que non? Un bon momento podo ser a presentación da banda, que foi nun concerto retransmitido en streaming
dende o Náutico de San Vicente. Foi un concerto na praia, no verán, estuvo moi ben. Best Boy, ademais de significar o mellor neno, é a forma na que se denomina na linguaxe televisiva británica o axudante de iluminación. Este grupo non ten nada de axudante, pero de iluminación o ten todo. Cun pop claro e resplandecente, ilumina toda a estea musical galega dende a súa cidade natal, Tui, onde os acompañamos cruzando o Miño. Pois a semente de Best Boy, os orixes da banda, digamos que este proxecto comeza como un xogo, ¿no? Este home máis eu, fai uns meses atrás nos encerramos nun local con a idea de facer un día unha canción, ¿no? O que parecía un xogo converteuse nunha dinámica de traballo que, sobre todo, nos facía como fixar as cancións que iban surdindo, ¿no? E no prazo de un mes e medio, unha cousa así, 2 meses ou así, nos atopamos con un montón de cancións, o bocetos de cancións que de repente como que sonaban completas. Logo aparece Juanma, que es como amigo da infancia, argentino, residente en Tui, bueno, agora no, pero era, aqueles anos era. De algún xeito montamos como unha banda casi para tocar en directo. Sin grandes pretensións, a verdade é que a nosa idea era máis que nada disfrutar con o que facíamos e testar un pouco as cancións e as composicións propias. Bueno, a verdade é que as cosas sucederon bastante rápidas, ¿no? Colgamos uns vídeos en YouTube das cosas que íbamos facendo e nos empezaron a chamar de diferentes sitios. Un dos sitios foi nunha especie de festivaliño que fan en Santiago de Compostela. Prenavideño, ¿no? Exacto, unha cousa prenavideña que se chamaba, era no Mercado da Estrela. A xente que organizaba o Mercado da Estrela, pois era a mesma xente que fai cousas moi interesantes en Compostela. Entre outras cousas facían o concerto o Lapso Festival. Ese Lapso Festival incluía as bandas de The National e The Gift e nos elexiron a nós para abrir ese concerto. A verdade é que unha pasada, ¿no? Concerto grande e sobre todo unha oportunidade, porque un pouco creo que precisan estas bandas é tener as bandas como nós visibilidade. Que te vea gente de golpe, un sopetón de 500, 600 personas. When the sun begins to shine. Queremos como cuidar ao proxecto, a banda, as cancións e a nós mesmos, e de algún xeito o que buscamos é seleccionar na medida do posible os lugares onde vamos a tocar, ¿no? Evidentemente non lle vas a decir que non un sitio mellor que non te apetece tocar, pero vai haber 800 ou 1000 persoas vendo porque es bueno para a banda, sabes? Pero sí, na medida do posible, a mí personalmente creo que coincidimos, o mellor a idea non é facer moitos concertos, pero sempre que podamos, pois seleccionar, non por unha cuestión económica, porque a veces apetece tocar un sitio onde non te pagan nada, pero... Sí, pero por evitar un desgaste, digamos, de calle, carretera, tal, llegar súper de noche. Tampoco ese rollo ahí ser súper selectivos, ¿no? Porque no es que decimos que no, pumba, pero bueno, no nos volvemos locos por llamar constantemente o así. Sí, outra cosa que influe que nós temos proxectos paralelos, ti tes outras bandas e tal. Entonces, o xeito de tocar o temos cuberto, sabes? Que si jams nas que participamos en diferentes locais, proxectos en paralelo, o sea, sí que estamos activos musicalmente constantemente, pero para Best Boy sí que buscamos como certa selección, ¿no? Dos lugares. Bueno, a idea do disco basicamente era respetar a idea da banda.
o sea, de como soa a banda en vivo e en directo, ¿no? A nosa idea das cancións era que de algún xeito se poderan defender solo con unha guitarra ou solo con un instrumento básico, ¿no? Que tivesen en sí mesmo como peso. Quisemos trasladar esa idea de que fora un sonido orgánico, natural, o máis natural posible, e prácticamente tocado en directo. Tivemos a sorte de contar con un productor que é Javier Abreu, que permitiu darlle á banda como un salto de calidade, ¿no? Nos enriqueceu, ¿no? Algúns consellos nos arreglos, algúns consellos na maneira de ejecutar as cancións. Foi unha experiencia maravillosa e estamos moi contentos con o disco. Non saberemos que vai pasar con o próximo, pero con o que temos estamos satisfeitos. Bares como Betún son como unha pequena illa nun océano en calma chicha, ou como un oasis nun páramo. É verdade, tío, en povos como tú é moi importante contar con lugares que apostan por ter personalidade propia. Parece algo como moi sinxelo, pero escasea, ¿no? Temos unha teoría que o importante é a canción, e tens que estar como ao servicio da canción, ¿no? Unha cosa que creo que ten que facer o músico moitas veces é como deixarse convencer pola propia canción, sabes? Porque a veces non sei se os pasa a veces que tendes un pouco a sobrealimentala, ¿no? Moitas veces a canción ten unha personalidade propia, é como o traballo do escultor moitas veces, ¿no? Que din que a peza xa existe na pedra ou no elemento que traballe, o único que hai que quitar as partes sobrantes. Pois na música pasa un pouco, eu entendo un pouco así, ¿no? Además de National, ahora estamos en contacto con The National, ¿no? Que quieren como volver a tocar con nos. No, es broma.